Os incendios de Portugal están a un paso de Galicia. O fume dun incendio en Braga mesmo chegou esta noite á nosa comunidade. Con todo, o máis preocupante no país veciño está a esta hora en Garda, a poucos kilómetros da fronteira, pero con Salamanca. Que tal? Benvidos ao Telexornal. A suba das temperaturas volve disparar o risco de incendio e despois dun novo incendio a carón da vía do tren, neste caso en Boborás, Medio Rural reclámalle ao Adif que limpe toda a maleza que rodea as infraestructuras ferroviarias. Enviamos unha carta a Adif, aos responsables de Adif, para que nos informaran de ese mantemento, desa limpeza das vías, algo que é esencial. Temos que contarlles unha boa nova dende Toledo. O incendio desa provincia baixou a nivel 2 e Castela-A Mancha retoma o mando da extinción. En todo caso, a loita contra o lume está marcada pola calor, tamén polo vento e seguen fora de control os incendios de Ávila, Madrid e Castelló. E acaban de deter un dos presuntos autores dos grandes incendios que afectaron o verán pasado a Ourense. É un veciño de Monterrey, consideran o culpable do lume que arrasou Vilar de Bos en agosto de 2025. Pedro Sánchez sae en defensa da súa muller e tamén do seu irmán no balance de curso político que fixo antes de irse de vacacións. Di que son dúas persoas que traballaron toda a súa vida. O presidente do goberno cuestionou as decisións xudiciais. Pues la deriva judicial, pues, en fin, esperemos que acabe lo que tiene que acabar. Pero son Begoña Gómez y David Sánchez. Son dos personas que durante toda su vida lo que han hecho ha sido trabajar. A taxa de paro en Galicia sitúase por vez primeira dende hai 2 décadas no 8%. En España é do 10. Son datos da EPA do segundo trimestre do ano que establece un novo récord de ocupación en España con preto de 22.800.000 ocupados. Unha das pezas de arte máis representativas da diáspora galega, a Santa de Asorei, vai quedar na Cidade da Cultura. Xa estivo nunha exposición temporal, pero agora forma parte da colección permanente. Nos deportes, este mediodía o Deportivo presentou o seu xogador estrela. Emerick Aubameyang, 37 anos, máis de 400 goles na súa carreira. Agora, con esa idade, recala no Deportivo para liderar o proxecto branquiazul. Temos unha tarde de calor abafante, xa lle lo adiantamos, con temperaturas que poden chegar aos 40 graus no Val do Miño e tamén na comarca de Valdeorras, pero onde se nota máis esa suba é no norte de Lugo. Van superar os 30 graus. Pola contra, na costa mandan as brétemas. A suba das temperaturas e os cambios de vento volven complicar a loita contra os incendios en Madrid. O lume de Castelló segue sen control tras queimar 8.500 hectáreas. As mellores noticias témolas en Toledo. Ali o incendio baixou de nivel de risco. Un incendio forestal na tarde donte en Boborás volve polo foco sobre as vías do ferrocarril. O lume orixinouse presuntamente nesas vías do tren e destapa o perigo que hai se non existe unha limpeza exhaustiva nas marxes ferroviarias. Demetrio. Sí, os veciños desa pequena aldea de Diestros, que son os especialmente afectados, amosase moi preocupados. De feito, cando teñen que sair, son moi poucos veciños, cando teñen que sair, un deles ten que quedar vixiando cando pasa o tren, por se volve a repetirse algo que xa se produciu en 2 ocasións. A última, como decía, desonte pola tarde, ese incendio que se producía xusto despois do paso dese tren. Afortunadamente, a reacción rápida dos efectivos da loita contra os lumes evitou que ese lume fora máis e pudera acceder ás vivendas que están moi preto. Esta é a estación de tren de Boborás, completamente abandonada e a maleza, como se pode comprobar, inunda tanto as instalacións como as propias beiras de todo o percorrido nas vías.
Luns, 3:30 da tarde, 35 graus na provincia de Ourense. Na parroquia de Xurenzás, en Boborás, o lume volve a aparecer por segunda vez nas últimas semanas. As lapas volven ao monte, pero desta volta a emerxencia salta ás vías do tren. A DIF vese obrigada a cortar a liña entre o Carballiño e o Iriso. A alcaldesa apunta o problema. Provocado presuntamente polo paso dun tren. Para min e para os veciños e para a Policía Autonómica que estaban ali presentes e para os axentes, o incendio foi provocado polo tren. O que pasou non é un feito illado, é o último dunha cadea de incidentes no que levamos de verán. A mediados de xullo, un tren de mercadorías provocou 8 incendios consecutivos ao longo do seu traxecto, afectando a concellos como Maside ou Amoeiro. E hai 10 días, outro foco na mesma parroquia queimou case 20 hectáreas. Os alcaldes da comarca advirten que as vías de tren sen limpar se están a converter en corredores de alto risco. A Xunta pediulle explicacións á DIF, pero de momento sen resposta. E quero insistir, en que toda precaución é pouca nun momento de alto risco. Coa campaña de incendios no seu punto máis crítico, o rural galego exixe rozas automatizadas masivas e clama contra a dobre vara de medir. Hai 2 anos, mandouse unha carta a Renfe, pero veu denegada. Teñen todo perdido, non limpian. A DIF insiste en que cumpre cos protocolos e asegura que moitas veces o lume comeza fora das súas propiedades. Acaban de deter un sospeitoso de provocar o incendio en Vilar de Bos do pasado mes de agosto. Alberto. Foi un dos grandes incendios do ano 25 na provincia de Ourense, máis concretamente na comarca de Monterrei. Afectou a 1.800 hectáreas e provocou o confinamento dos veciños do Bustelo, Vilar de Cervos e achegouse a casas no lugar da Veiga, no concello de Vilar de Bos. O primeiro foco foi o 12 de agosto en Vilar de Cervos. Agora a Garda Civil detivo a un veciño da zona como presunto autor intencionado do mesmo. Pasará a disposición do xulgado de instrucción número 1 de Verín. Non é a primeira vez que dende Galicia hai que mirar cara a Portugal e os incendios no país veciño. O avance do lume mesmo obrigou a cortar a autoestrada que une Lisboa co Porto. Brais. Sí, agora mesmo os focos que máis preocupaban no norte do país, nos distritos de Braga e de Braganza, están xa en fase de resolución e vigilancia tras unha noite moi favorable. Porén, os esforzos concéntranse no incendio de Guarda, no oeste do país, que tamén comezou onte e que avanza con 2 frontes descontroladas de varios kilómetros. Ali xa resultaron feridos 5 efectivos. A tarde de onte en xeral foi especialmente complicada coa aparición de ata 50 focos que exixiron distribuir máis de 1.700 bombeiros por todo o terzo norte do país. As principais vías de comunicación entre o Porto e Lisboa estiveron varias horas pechadas na altura de Aveiro. Agora mesmo, nestes intres hai uns 40 incendios activos e 1.100 bombeiros sobre o terreo. Portugal afronta media dúcia de incendios forestais na véspera do comezo dunha nova vaga de calor na península e co norte o centro do país con risco máximo de incendios. 2 están preto da fronteira española, un no concello da Guarda na Serra da Estrela Portuguesa a uns 20 km da fronteira con Salamanca. Queimou xa 1.000 hectáreas e é o que concentra o dispositivo de extinción máis amplo. O outro en Vilaverde, no distrito de Braga, non moi lonxe do Parque do Xurés e da raya con Ourense. O seu fume é visible dende todo o sur de Galicia e deuse por estabilizado de madrugada. Xa afastado da fronteira española, pero tamén no norte do país, segue activo dende o luns outro incendio no distrito do Porto. Nosotros estamos en el punto crítico del incendio. Hoy nos decía un técnico de incendios, es un gatito de noche y es un león de día. A prioridade dos bombeiros en España é consolidar os avances que lograron esta noite. A situación mellorou e isto permitiu o regreso ás súas casas de veciños de ata 9 poboacións en Toledo. Hai esperanza, pero tamén moitísima cautela. No posto de mando de Navalcarnero respirábase esta mañá certo optimismo, aínda que se mantenga cautela ante a próxima vaga de calor. O éxito do enorme esforzo que se realizou esta noite conseguiu deter o avance do lume na fronte norte de Madrid, o que permite traballar esta tarde con mellores expectativas.
O obxectivo é consolidar esta fronte e evitar que no resto haxa reactivacións. Son horas clave, como saben, porque a mediodía está previsto que el viento pueda cambiar y, por lo tanto, esa consolidación del enfriamiento, de la contención del frente va a ser determinante para poder dar por controlado ese frente que sin duda es el que más nos preocupaba. Por la noche es verdad que es un gatito que duerme, pero por el día puede ser un gran león, ¿no? Es fundamental las próximas horas para tratar de vencer a este voraz incendio. Pero hai que ir hora por hora para refriar e perimetrar os incendios que aínda non se poden dar por controlados. O número de persoas afectadas no centro peninsular é dunhas 91.000. A pasada noite os veciños de Valdemaqueda que estaban confinados recibiron orde de desaloxar, pero esta mañá os de 9 das 11 vilas de Toledo evacuadas puideron regresar a casa. O incendio de Valduxó segue activo tras queimar 7.500 hectáreas, pero en Ávila a situación é favorable. Ali as frontes non avanzaron e rebaixouse a nivel 2 a situación, co que a comunidade autónoma volve a asumir a xestión dun incendio que deixa un panorama de 160 kilómetros de destrucción, silencio e fume. Fume, precisamente. A gran masa de fume dos incendios continúa estendéndose. Nas zonas de lume foi moi intensa. Aquí temos un exemplo desa densa fumareda na Serra Oeste de Madrid. Case non se vía a moi pouquiños metros de distancia, visibilidade moi mermada. Ante esta situación, os veciños desas zonas máis afectadas, o primeiro que teñen que facer é pechar todas as portas e as fiestras. Tamén deben desconectar todos os dispositivos que introduzan aire dende o exterior, é dicir, o aire acondicionado, por exemplo, hai que desconectalo nas vivendas. En caso de incendio, hai que evitar desplazamentos innecesarios e, por suposto, non ocupar as estradas que están sendo ocupadas polos servizos de emerxencias. Se temos que sair da casa, hai que facelo sempre protexidos, cunha máscara FFP2. Hai que prestar moita atención aos máis vulnerables, nenos, maiores e embarazadas, sen esquecernos das nosas mascotas que tamén sofren co fume. Francia desprega por primeira vez un avión militar na loita contra os incendios e este un Airbus A400 equipado con sistema apagalumes que permite descargar ata 20.000 litros de auga ou retardante. España ten 14 dese mesmo modelo, non obstante carecen de certificación e están en proceso de desenvolvemento. Tamén está afectado polos lumes o Reino Unido. A familia real británica amosou o seu apoio ás vítimas e os equipos de extinción que traballan arreo para conter os incendios. María. Nunha mensaxe nas súas redes sociais, os príncipes de Gales expresaron a súa solidaridade cos afectados polos incendios forestais en Reino Unido, en Francia e tamén en España. Agradecen o labor das persoas que están a traballar para conter o lume e, ademais, aseguran que estes incendios son un duro recordatorio dos efectos dun clima máis extremo e chaman a protexer tanto a natureza como as persoas. No Reino Unido, a falta de chuvia e as altas temperaturas fixeron cada vez máis frecuentes os incendios e levaron a declarar a situación de seca en moitas zonas do país e a impor restriccións no uso da auga en moitos fogares. Os empregados afectados polo lume van poder cobrar o seu traballo íntegro durante 4 meses, aínda que non poidan ir ao posto laboral. Son axudas aprobadas polo Consello de Ministros e benefician os empregados das empresas destruídas polos incendios. Tamén se prevé un permiso específico para os evacuados das súas vivendas, aínda que o seu centro de traballo estea aberto. Pedro Sánchez apela de novo pola necesidade dun gran pacto contra a emerxencia climática. Yo creo que el cambio climático, los incendios no tienen ideología, afectan a todos por igual y yo quiero hacer una apelación a la unidad y al trabajo conjunto de todos los miembros de los equipos, al igual que hacen pues, todos los miembros del Sistema Nacional de Protección Civil.
Galicia avanza para ter listas as contas do ano que ven. Este xoves o Parlamento votará o teito de gasto, un límite que a Xunta sitúa nos 15.000 millóns de euros, e esta mañá no Pazo do Hórreo os grupos xa adiantaban a súa posición de voto. Xesús. Ola, si o Parlamento deberá votar este xoves se aproba ese límite de gasto proposto pola Xunta para o próximo ano de algo máis de 15.000 millóns de euros, o que significa que o Goberno galego quere contar con 800 millóns máis ca este ano, con obxectivos tan ambiciosos como fortalecer os servizos públicos, a innovación empresarial ou o Xacobeo, que xa está aí. Os grupos da oposición xa din que este límite de gasto será insuficiente para as necesidades que ten Galicia. Algúns mesmo adiantan o seu voto en contra. Os grupos políticos reuníronse para fixar o pleno do teito de gasto para este xoves. Votarán o límite proposto pola Xunta, 15.000 millóns de euros, un 5,5% máis ca este ano. Para a democracia ourensa non será dabondo para as necesidades da provincia. Os socialistas valoran o aumento, pero recordan que logo hai que executalo. Proba os orzamentos en tempo e plazo, que o mérito que teñen. Despois, evidentemente, esos orzamentos hai que executalos. O BNG xa albisca que serán insuficientes porque as necesidades son moitas. A Xunta terá uns orzamentos que están moi lonxe dos investimentos que realmente precisan as galegas e os galegos, especialmente os servizos públicos deste país. Recado dos populares ao BNG. Non lles gustan estes orzamentos de Galicia, pero aceptan que Pedro Sánchez non teña os seus. Aquí en Galicia descualifican absolutamente todo, por sistema. Pero en Madrid aplauden que se goberne sen orzamento. Xa se marcan as primeiras prioridades dos próximos orzamentos: servizos públicos, innovación e Xacobeo. E xa que falamos de cifras, falamos de taxa de paro. En Galicia sitúase por primeira vez dende hai 19 anos no 8%. O desemprego baixou case un 13 puntos entre abril e xuño, segundo os datos da EPA. Hai case 15.000 desempregados menos respecto ao anterior trimestre, a taxa de paro redúcese un punto, o total de desempregados queda algo por riba dos 100.000. En canto a ocupación, mala cifra, Galicia perde máis de 6.000 empregos entre abril e xuño e o número de ocupados cae medio punto, quedan nun 1.172.000. No conxunto de España, o paro baixa, faino en máis de 213.000 persoas e a taxa de paro queda por debaixo do 10%. Hai menos de 2,5 millóns de parados. Ademais, creouse emprego no conxunto de España, con case medio millón de novos ocupados. A cifra total supera os 22,7 millóns. É un novo máximo histórico. Hai lea política entre as comunidades gobernadas polo Partido Popular e o Ministerio de Transportes a conta da ausencia do ministro na xuntanza sectorial que había convocada hoxe. Óscar Puente enviou un segundo do Ministerio. No caso de Galicia, reprochanlle que na orde do día non había asuntos como a mellora do ferrocarril ou da rede de estradas. Todas las comunidades autónomas hemos hecho aportaciones al orden del día, le hemos pedido que incluyan asuntos que para nosotros son fundamentales. El estado del ferrocarril y todo lo que está pasando con cercanías o cualquiera de las líneas de ferrocarril de media o larga distancia es algo que tendríamos que hablar porque nos preocupa no solo a las comunidades autónomas, sino también a todos los ciudadanos. El estado de la red nacional de carreteras es desastroso, ¿no? Os portos de Vigo e da Coruña van ser dous dos beneficiarios dun plan de investimentos de transportes de 1.500 millóns de euros. É o investimento previsto polo Ministerio. En Punta Langosteira permitirá desenvolver a eólica mariña. Sabela. Aquí na Coruña, parte deses cartos irán para o porto exterior de Punta Langosteira. Algúnas desas partidas irán destinadas a rematar e habilitar unha explanada aquí dunhas 60 hectáreas na que as grandes compañías van poder fabricar e ensamblar e tamén embarcar, porque será pé de peirao, grandes pezas moi pesadas para a eólica mariña. Por exemplo, esas torres dos aeroxeradores que poden chegar a medir máis de 100 metros de alto. En total, o Ministerio de Transporte vai destinar máis de 1.500 millóns de euros a novas infraestructuras de portos de toda España. Aquí na Coruña
tamén doutras partes da península para melloras, por exemplo, na conectividade eléctrica dos buques desde os peiraos e tamén para mellorar os accesos terrestres a estes portos. Aquí tamén, por exemplo, o acceso ferroviario. Ademais, tamén parte desas partidas irán ao Porto de Vigo para novos silos de almacenaxe de vehículos en altura. Unha mala noticia para a cidade de Lugo e para os galegos. Perde a sede da Axencia Estatal de Saúde Pública. Aspiraba a ela, pero finalmente vai ser Zaragoza a que acolla este organismo. É un organismo encargado de coordinar a resposta fronte ás emerxencias, Noelia. É un duro golpe para a cidade que puxera todos os esforzos en facerse coa sede deste organismo de sanidade. Había consenso institucional coa implicación de todas as administracións. A súa única desvantaxe eran as conexións e a instalarse aquí no Pazo de Feiras e a previsión era chegar aos 300 empregados. O Concello lamenta a decisión que atribúe a un proceso político, defende que a candidatura luguesa era rigorosa e solvente. E avanza a construción da vía de altas prestacións entre Tui e a Guarda. As obras teñen un novo treito no Concello de Tomiño. Mónica. A Xunta acaba de licitar un novo treito de case 3 kilómetros entre este enlace da AG42 entre Tui e Tomiño, actualmente en obras ata a ponte de Carregal. O novo treito se discurrirá na súa totalidade polo Concello de Tomiño e conta cun investimento de aproximadamente uns 20 millóns de euros. É un paso máis na vía de altas prestacións entre Tui e a Guarda. As obras progresan desde o enlace do polígono de Areas en Tui ata a APO 350 no Concello de Tomiño, un tramo que mantén a previsión de acabar o próximo ano. Superútil, levamos anos esperando a que a fagan dunha vez porque é moi necesaria. Sí. É moi importante, sobre todo para o desarrollo da zona de Tomiño, Rosal. No punto onde acabará este treito xa está prevista a construcción do seguinte no Concello de Tomiño, doutros preto de 3 kilómetros. Temos un compromiso que cumprir, por suposto, en esta ruta de seguir incrementando os kilómetros de vías de altas prestacións. Temos unha boa nova e que hoxe sae publicado no perfil do contratante a licitación para esa redacción do proxecto construtivo dunha segunda fase, desa segunda fase, en total preto de 3 kilómetros. Unha prolongación que será un novo avance na construción da vía de altas capacidades entre Tui e a Guarda. Quita moito o tránsito da carretera de abaixo. Es que nos vai desviar de tráfico a carretera que está ahora mismo, que está super saturada. O novo treito conta cun investimento de alrededor de 20 millóns de euros. A que tamén mellora a súa mobilidade a cidade de Pontevedra. No centro traballan xa nun plan completo de asfaltado. Mar. Pois si, a certas horas, punta a moverse polo centro de Pontevedra está a ser case misión imposible. O plan de asfaltados en marcha pecha a rúa Cobián-Rofiña que temos aquí coa rotonda e a circulación. Coincide coa reforma integral de Casimiro Gómez que está ao carón, así que as rutas alternativas, como Santa Clara ou Santo Antoniño, non son quen de aliviar a circulación rodada e de peóns, coa desesperación dos condutores que atopan mesmos parkings totalmente completos. E ollo porque a renovación total durará 4 meses e afecta a 40 rúas, tanto do centro como do rural. Outra mellora en Santiago de Compostela que vai sumar 29 taxis á súa frota actual. O Concello acaba de aprobar o concurso para adxudicar novas licenzas. Aínda que Santiago cumpría a ratio dun taxi por cada 1000 habitantes, as esperas nas paradas prolónganse desde hai tempo en días como hoxe, en temporada alta de turismo, grandes congresos ou festivais, a oferta do servizo de taxi quedaba escasa. Unha vez estiven esperando máis de media hora e ao final tiven que ir nun coche particular, non... Que había esperas largas, incluso colas para coller un taxi, sí. Así que a noticia da ampliación de licenzas foi ben acollida. E demais agora, pois, con tanta xente de fora, creo que é unha boa noticia para Santiago. A última vez que se sacaron licencias novas de taxi en Santiago foi no ano 98, hai casi 3 décadas, e evidentemente a cidade mudou totalmente do que era. Temos 4.000 habitantes máis, entran máis de 1,5 millón a maiores de visitantes a través do aeroporto Rosalía de Castro.
29 licenzas uniránse ás 144 existentes. Poderán solicitarse en canto se publique no BOP. O canon é de 88.000 euros. Polo envellecemento da poboación, o Concello decidiu que todas esas novas licenzas serán para vehículos adaptados, independentemente do número de prazas, unha medida que non convence no sector. Si se pode presentar algún tipo de alegación ou modificación para eso ou para outras medidas. Decir que no Brao, pois, podense asumir ese número de licencias. E no inverno entendo que vai haber que poñer días libres. A legislación galega non permite a concesión de licenzas temporais que si teñen, por exemplo, en Mallorca. E Vigo ten lista xa a ordenanza da zona de baixas emisións pola que circularán vehículos ecolóxicos. Xa hai avisos nas rúas, pero de momento o Concello non di cando se vai empezar a aplicar. A norma establece 4 zonas: o centro, os arredores da Praza de Portugal, Bouzas e o Calvario. Non haberá restriccións nas grandes rúas nin avenidas. Só as haberá en rúas de menos tráfico e que, na maioría dos casos, só teñen un carril. Para evitar ruído e contaminación, só poderán circular vehículos ecolóxicos, pero haberá excepcións. Si poderán pasar os coches de gasolina e de gasóleo que estean domiciliados nesas zonas e paguen alí o imposto municipal. Tamén os que vayan a un aparcadoiro, os que leven persoas con mobilidade reducida, servizos públicos, taxis e repartidores. Imagino que será un cambio a mellor para os repartidores de aquí desta zona que traballamos por aquí, tanto por aquí como polo centro, moito máis cómodo, sen dúda. Estaríamos máis liberados dos coches, teríamos máis zona onde aparcar, menos tráfico. Sempre é bo que haya menos emisións, o que está claro que, bueno, teñen que pasar un coche porque hai garaxes e cousas desas, pero eu creo que sempre é bo. De momento non hai datas, pero as cámaras de vigilancia xa están instaladas desde hai semanas. Mientras no haya una orden de que desaparezcan todos los coches de gasolina o gasoil, pues creo que deberían de dejar pasar a todos, sea para los vecinos o sea para los que vengan de visita de Santiago, de Portugal o de donde sea. O Concello abrirá axiña un prazo para que os afectados pidan os permisos de acceso. Italia recurta o imposto diésel ante o encarecemento dos combustibles provocado pola tensión internacional. Javier. Sí, o goberno italiano aprobou unha rebaixa temporal do imposto especial sobre o diésel para frear o impacto da forte subida dos combustibles provocada pola crise enerxética e a tensión en Oriente Próximo. A medida reducirá o prezo do litro en 17 céntimos ata o 6 de agosto, cun custo duns 125 millóns de euros para as arcas públicas. O executivo de Giorgia Meloni asegura que busca aliviar a presión sobre o transporte, a agricultura e o peto das familias, aínda que recoñece que a rebaixa non resolve o problema de fondo. Evidentemente, Begoña Gómez es mi mujer y David Sánchez es mi hermano. Pero son Begoña Gómez y David Sánchez. Son dos personas que durante toda su vida lo que han hecho ha sido trabajar. Son as palabras de Pedro Sánchez tras o Consello de Ministros. Fixo balance de fin de curso político, o balance habitual. 6 meses marcados por casos de corrupción. Sánchez volveu defender a Zapatero e falou de deriva xudicial nos casos que afectan ao seu círculo máis cercano. Pedro Sánchez defendeu a súa muller. No es mi mujer, es Begoña Gómez. E deixou un recado aos xuíces. Pues la deriva judicial, pues, en fin, esperemos que acabe lo que tiene que acabar, que ya saben cuál es mi opinión. Considera inocentes a súa muller e o seu irmán. Sobre José Luis Rodríguez Zapatero volve mostrarlle o seu apoio. Cuenta con nuestro respaldo, respetamos su presunción de inocencia y estamos en las fases iniciales, como he dicho en otras muchas ocasiones, de esta investigación. Ya veremos en qué deriva. Sánchez mantén a intención de presentar os presupostos para este ano e completar a legislatura. Nuestra intención es presentar los presupuestos y nuestra voluntad es aprobarlos. Y como he dicho en mi primera intervención, las elecciones, también cuando gobierna la izquierda, son en legislaturas que duran 4 años. Porque, dixo, estamos ante un goberno que funciona nun contexto, asegurou que non é fácil. O goberno da xente, así o definiu Pedro Sánchez, que falou da economía española como a que máis medra de Europa e presumiu dos mellores datos do paro dende hai 18 anos. Non o ven así dende o Partido Popular. O PP critica a comparecencia de Pedro Sánchez. Consideran que vive apartado da realidade. El balance real de Pedro Sánchez se resume en 2 datos. 3 condenas en 8 meses, 0 presupuestos en 4 años. Ese es su balance. Ese combo de corrupción integral y parálisis política.
A nova presidenta do Perú, Keiko Fujimori, comezou o mandato cunha cerimonia no Parlamento a que asistiron varios xefes de Estado, entre eles o rei de España. De feito, tiveron un encontro previo. Comprometéronse a fortalecer a relación bilateral. Keiko Fujimori asume o poder case 26 anos despois da dimisión de seu pai tras a condena por delitos de lesa humanidade. Estados Unidos detén os ataques contra Irán para tentar negociar a fin do conflito. Donald Trump ve posibilidades, de feito, de chegar a un acordo. Hoxe reunirase con Netanyahu. Argemino. Efectivamente, é a sétima visita do primeiro ministro israelí a Washington desde que Donald Trump retornou á presidencia. Segundo os medios estadounidenses, Netanyahu mostrará a Trump probas acerca da reconstrución do programa nuclear iraniano. A pesar de que Washington detivo os ataques a fin de semana para aparentemente dar unha oportunidade ao diálogo, Irán continuou lanzando drones e rexeitou a idea. Os mediadores, Qatar e Pakistán, queren resucitar o cesamento do fogo de xuño. O punto máis complicado das negociacións segue sendo o control do Estreito de Hormuz. En Razo, en Carballo, hai cambios. Amósase xa a que será a nova fachada marítima. Obras que modernizan a súa contorna. Mercedes. Si priorizar os peóns e non os coches é o principal cambio das obras neste paseo da praia de Razo en Carballo, onde agora está esta senda peonil. Antes aparcaban os coches. Este treito transformouse por completo. Desapareceron as prazas de aparcadoiro, reduceuse o tráfico a un único carril. Tamén se habilitou un novo aparcadoiro de balde con máis de 200 prazas para compensar as eliminadas. Estas obras, impulsadas por Costas, buscan conseguir un lugar máis respetuoso coa contorna, coincidindo coa máxima afluencia de visitantes neste verán. Nesta praia de Cantabria, as bandeiras dos socorristas teñen unha particularidade. Xa detectarían ese símbolo negro do que lles falo. Están adaptadas para que as persoas con daltonismo, que non conseguen diferenciar certas cores, saiban se poden bañarse ou non. Neste código, a bandeira verde represéntase, como ven, cunha barra diagonal e cun triángulo cara á dereita. Pois as praias van ser hoxe o destino de moitos nunha nova xornada de altas temperaturas na que Galicia mantén moitísimos avisos por calor. En Ourense, os termómetros marcan xa, Cristina, os 37 graus. 40,3 houbo onte a tarde aquí en Ourense, a quinta vez que subimos dos 40 no que vai de verán e, como dicías, hoxe agardamos que volva a pasar, que volvamos a subir dos 40 porque hai aviso laranxa esta tarde na Conca do Miño e tamén en Valdeorras, pero non somos os únicos concellos de Galicia hoxe en aviso. Boa parte do sur do país está en aviso, hai amarelo na Conca do Miño en Pontevedra, no sur de Lugo e no sur da provincia de Ourense. Levamos de verán un mes e unha semana e na cidade de Ourense só houbo 4 días en que as máximas baixaran dos 30 graus. 30 e 37. E onte escoitabas para hoxe, abres o móvil, que é a nova moda de agora, e dixe 40 Ourense. E dices, oi mamá, que susto. A sorte é que pola noite aínda refresca. Na cidade amencemos hoxe a 18 graus, pero en Calvos de Randín quedaron por debaixo dos 10. Nada que ver con Carnota ou Corrubedo, que roldaban os 30 graus ás 3 da mañá. Unha ventana polo menos aberta, e por encima da cama. O que lle dixo isto, pero a mí xa me bota a muller da cama, non? As temperaturas máis altas previstas para esta xornada son na Conca Ourensa do Miño e en Valdeorras, unha trintena de concellos que roldarán os 38 ou 40 graus. Aquí en Ourense hai mucha calor e non hai quen aguante esta calor, la verdad. Non se pode aguantar esta calor aquí. Unha mes que estou a augas, polo día xa augas tamén. Xa non bebo outra cousa. E xa quitar ganas hasta de comer. Na provincia de Pontevedra as temperaturas máis altas vanse registrar tamén na Conca do Miño, pero está día de calor en toda a costa. Tamén están en aviso amarelo o sur de Lugo e o sur de Ourense. Isto de día, pero que me din vostedes da noite, desas altas temperaturas. En varias localidades tiveron o que se chama noite tropical. Na provincia da Coruña
houbo as temperaturas máis altas. En Lira, Carnota, ali chegaron os 29 graus e en Corrubedo, Ribeira, 28,5. Na provincia de Pontevedra, moitísima calor tamén por a noite. Por exemplo, fixámonos na temperatura en Marín, rozando os 28, Tui, con máis de 27,5 e Vigo, con esa temperatura xustamente. A Lei do Clima de Galicia prevé crear unha rede de refuxios climáticos. Son espazos naturais ou urbanos que axudan a frear os efectos do aquecemento global. Vegetación e masas de auga abundantes fan de Galicia un refuxio climático natural, pero hai puntos quentes, en concellos como o de Castrelo de Miño, onde non é raro que teñan temperaturas superiores aos 40 graus, a diferenza entre unha zona pavimentada ao sol e unha de sombra con chan natural pode ser ata de 5 graus. Unha das illas de calor, un dos puntos máis abafantes do concello, era este aparcamento. Isto fai falta, porque cando aparcamos o coche, nós necesitamos ter este refuxio climático. Ya había unha esplanada grande, pero non había árbores. E a actuación que fixemos foi plantar 300 árboles autóctonos nunha primeira fase que fixemos o ano pasado, e apostamos porque non haxa pavimentación, que teña só de sábrego ou de terra. Convertese así nun dos puntos da rede que están a tecer nos concellos galegos, convertendo as illas de calor en refuxios climáticos. Levamos traballando con a Universidade de Vigo con 2 convenios que permitiu crear un dispositivo móvil, como unha mochiliña, non? Que o que permite contrastar un pouco eses datos que xa se dan dende os satélites, pero traelos a terra para cruzar eses parámetros de temperatura, humidade, e ter unha visión máis real do mapa dos concellos cunha xeolocalización. Co obxectivo de ter sempre preto un lugar onde gorecerse cando apretan as temperaturas. O Atlántico tremeu con 2 sismos rexistrados a uns 150 km das costas da provincia da Coruña. O máis intenso tivo unha magnitude 4,1 e o Instituto Xeográfico Nacional detectouno a última hora donte a unha profundidade de 30 km. Horas antes xa rexistraran outro tremor de magnitude 3,1. Peores foron as consecuencias no Xapón porque un terremoto de 7,1 na escala de Richter, houve un terremoto desta magnitude e activouse a alerta por tsunami. O sismo provocou unha explosión nun centro comercial e baixo os cascallos hai persoas atrapadas. A crise da vivenda non só lles afecta aos máis novos, tamén inflúe na maneira en que moitas familias planifican a transmisión do seu patrimonio. Hai pactos de mellora e testamentos que, nalgúns casos, se converten nunha ferramenta para poder axudar os netos. Unha casa pode marcar a diferenza entre emanciparse ou seguir vivindo de alugueiro. O encarecemento da vivenda fai que algunhas familias revisen como repartir o seu patrimonio cando fan testamento. A esperanza de vida é moito máis larga, esa xente ten fillos de 50 ou 60 anos que teñen unha situación vital, económica un pouco máis desafogada. Non é así, ocorre cos netos ou cos fillos desta xente, entre 20 e 35, que o acceso á vivenda é moito máis complicado. Entonces, o común, ou hai moito repunte, como decía, que avós que fan pactos de mellora a favor deses netos para lle deixar esa vivenda. As vantaxes fiscais tamén pesan como opción para elixir esta vía, pero fora dos despachos, a tradición continúa pesando. ¿A quién se lo vas a dejar? No, a mis hijas y a mi nieta. A mí eso non me convence. Primeiro os fillos, depois os netos. Teño 9 netos, e non teño un piso para cada un. Non sabemos deixar aos fillos e deixar aos netos tamén, pero non hai. Primeiro os fillos, que os netos só buscarán tamén, como busquei eu. Os fillos teñen obrigación cos seus fillos, e así unha cadena, porque fai moitos líos. Nun mercado da vivenda cada vez máis difícil, o patrimonio familiar convértese nun apoio para as novas xeracións. Santa, a escultura de Francisco Asorei e unha das obras máis emblemáticas do noso patrimonio cultural, regresa a Galicia para quedar. Tras 70 anos no Uruguai, dende hoxe estará exposta na Cidade da Cultura de xeito permanente. Hai xusto 100 anos que Asorei esculpiu en madeira esta figura que representa a muller galega traballadora daquela época, que se converteu tamén nun símbolo da emigración tras ser adquirida pola Casa de Galicia nos anos 50. A Xunta aspira a que esta peza sexa a orixe dun espazo expositivo de obras icónicas da arte galega na Cidade da Cultura.
A Sorei rompeu os cánones dos pasados anos 20 esculpindo en madeira policromada unha muller espida co corpo marcado polo traballo no campo que tamén representa o xugo que leva no lombo en actitude firme e ollada serena. Santa foi comprada pola colectividade galega de Montevideo no 1951 e pola Xunta no 2023. Xa pasou por unha exposición na Cidade da Cultura hai uns anos, pero agora regresa para quedar. Hay una serie de obras que están dispersas por el mundo y que sí son emblemas de la cultura de un país, y en el caso de Asorei hay una serie de obras muy importantes, afortunadamente muy pocas, pero muy importantes, que estaban fuera. Hoy está una menos. Peza fundamental do patrimonio galego e símbolo da nosa diáspora, que foi quen a conservou, a Xunta quere que esta sexa a primeira peza dunha colección que reúna obras icónicas dos últimos 2 séculos. Orixe para un proxecto expositivo de futuro donde a plástica galega poda interactuar, podamos facer, desde logo, un espacio propio nesta casa, na Casa da Cultura en Galicia, na Cidade da Cultura, para que poidan tamén ter esa interlocución ás distintas obras. Polo de agora, Santa xa se pode visitar no Museo Gallás. Pois estamos moi preto dos 40 graus, por exemplo, no sur de Lugo, en Rivas de Sil, onde tamén temos aviso. É certo que é no norte de Lugo onde ascenden hoxe máis as temperaturas, e tamén atentos ás brétemas que lle afectan a zonas do litoral, sobre todo das Rías Baixas, e mesmo temos temperaturas algo máis elevadas do agardado en Ferrol, na Coruña, con ben 30 graus. Temos moito que contar, como sempre, despois de Carlos e a información deportiva. Pero agora toca marchar, facémolo cunha nova tendencia viral de comida para tomar na rúa, o sushi, xa o saben, ese produto que vai nun rolo cilíndrico de cartón, un sistema de émbolo empuxa o dende abaixo e o sushi vai subindo peza a peza. É un modo que permite comelo dun xeito moi limpo sen mancharnos. Así nos despedimos con esta suxerencia. Ata mañá.